Exército. Ola, parroquia! Benvidos e benvidas outra semaniña máis ao Exército Meque Meque, un programa feito para esas persoas que non coñecen o que é o Ceda ao Paso. Para vos vai este programa. E como sempre, Carlos Vieito é quen lles fala, está moi ben acompañado. Estou a falar dos millores mequemeques que un pode atopar. Estou a falar de Lidia Veiga e Miguel Gómez Zapá. Hola, que tal? Eu tiña un colega, tío, que dos cedas al paso e dos stop decía que si eran do teu pobo, podías saltalos. Porque os conoces, Claro. conoces la dinámica. Coñeces as transicións, Claro. coñeces a xente, o que pasa é que pode vir un guiri que non... Ou non guiri, un da vila do lado. No, e xa navi, está. sí, hai entendemento, capiladora, joder. Pero si, eu como xa dixen en algún programa, cando digo este programa está feito para, case sempre é basado en experiencias reais Vitales, claro. que eu vivín recentemente. Ou fixeches. Como protagonista ou como... Como víctima. Como víctima. Como Sempre como víctima, non? No, como víctima. A veces como causante. Son como causante. O meque que Claro. comete esa... Ti neste caso habrás faltado No, neste caso ao no. Ceda ao Paso. Casi revento o coche por un tipo que non sabe o que é un Ceda ao Paso. Uf. E parou pa pitarme e dicirme máis. E bueno. Bueno. Aquí xa empezamos, aquí, xa se me encendiu a voz. E a ti que te... O sea, imagínate sendo a persona máis inglesa en esas situacións. Que é unha persoa En inglesa? plan, oh, sorry, my sorry. No, saliu un demo de dentro e dixen, a ver, Me cajo na nai que te fiz. non o insultei, pero tes que parar ti. Como que teño que parar? Eu, pero se ti tes tío Ceda. por menos que eran imperios, tío. Sí, Non pasa nada. Pero por sorte tiven esa fortuna de non chocar, porque un sempre leva no coche pois Que? pequenos amuletos, pequenos cousiñas, non, que che dan sorte para non ter estes problemas. E claro, a xente dirá, que levabas no coche para non ter ese accidente? Para librar, non? Pois bueno, miña boa sempre di que un dente de allo quita calcar meijallo, así que eu recomendo vos que levedes un alliño No coche. na casa, no peto, onde poidades levar un allo, sempre acaban as cousas ben. Así que, bueno, recomendo vos. Pero coítame, ti lévalo seco. É mellor un allo normal. É certo que as persoas que teñen, imagínate, lareira, pois colgan allos, colgan Claro. aí, é moito mellor. É que eu levo dente de allo máis a estampita da Virgen de... plus! Más plus size. A estampita da Virgen de Rendal. Bendecida. É combo, claro, é un combo. Aí Claro. tocaremos eso tamén. Más 7 tira de salvación por armadura aí. Ah, no, espera. Vas sumando pluses. Claro. A mí nunca me pasou nada no coche, E eu estou segura de que foi porque meu abuelo o bendiciu. O día de San Cristóbal. Ibas a que che o cura che É bendiciese. que meu abuelo foi camionero. Entón, para ele o día de San Cristóbal era moi importante, porque había que bendecir. Pero é que cando se jubilou, o que lle quedou foi levar os nosos coches. Entón, cando tuve o meu primeiro coche, eu deixino na casa, e de repente, enséñanme unha foto de meu abuelo que lle puxo: isto é real, vale? Isto é real. Jolobos, nos retrovisores, bueno, cousas varias para adornar o coche, e foi ali diante da iglesia de Arzúa, e estaba o cura ras, e meu abuelo no mini dentro. Hola, que tal? E entre eso, o allo e máis a estampita da Virgen de Rendal, non tuve un accidente na miña vida. É que me estou imaginando o teu avó facendo tamén fotos recordo dese primeiro bautizo do teu mini. Sabes? No, é que estaba o fotógrafo da vila sacando as fotos, e logo ti ibas á tienda e dicías, dame a foto de tal coche, e dabache a foto, e eu teño esa foto. Eu confeso, sempre falamos moi... Claro, é que a xente que está escoitándonos non sabe realmente o que falamos despois de cámaras, non nos coñece realmente. Mal de nós. Sí, bueno. Rajamos. No, Hai veneno. No, entre... digo, que non nos coñece realmente. Nós aquí facemos un pouco a mona, pero realmente non sabe como somos. Hai xente que pensa que Miguel é graciosísimo. Non é para nada. É un tío super serio e tal. E claro, moitas persoas poden dicir, jode, que enrollas, pero eu, por exemplo, nese caso son moi tradicional. E a min gústame, por exemplo, na miña casa... Esperar ao matrimonio.
A mí non me invites que ando mal de cartos. No, no. Vale. A mí unha das cousas que me gusta cando cambio de casa é el sempre ter unha botelliña de auga bendicida, que é o Sí. que acabas de dicir ti, tela na casa. Auga da Virxe do Carme. Para utilizar? No. No. Para que este ali Pa que estea ali, presencial. Unha botelliña de cristal ali, cunha cousa que tamén me dicía a miña avó, o seu irmán que marchou ao Brasil cunha botella de auga bendita da Virxe do Carme, no Brasil dicía que esa auga estaba fría sempre todo o ano, incluso no inverno e no verán. E que Iso é esa pa auga asustarse, estaba fría sempre, como a da fonte. E é Ou como a verdade de que, Rosas bueno, do San Juan. Porque esa cura o mal de todo, esa cura, sí, cura Sí. todas as cousas malas. Aquí te echo meijallo tamén, A mí De meigallos. dixíanme que era de Romero, a que había que, Tamén, a que, había que tamén. botar as paredes das casas Sí, e tal, sí, as sí, habitacións para quitar as, sabes, as presencias negativas e tal. É que hai moitas cousas boas Sí, sí. e tamén supersticións malas, porque realmente o que estamos falando hoxe aquí é de supersticións. A ver, a xente que só pense nestas supersticións malas, non? Que se che cruce un micho negro, que meus padres non teñen culpa de ser así, e que a xente lles Sodes puxera dos que escupides cando esa- vedes o gato no, negro? Non, meus pobres. No. Mais teño unha gatiña negra, como llevo a querer mal a esa O, gata. o de escupir que é o contrafeitizo ou que O que se diga é de... Santiguarse. Claro, porsinarse aí de ver un gato negro, ver unha peja, ver un Un corvo. corvo. a urraca, a Pero urraca. sempre que cruce para o lado esquerdo. Velo porque si no. Eu se o vexo nunha leira, aí queda, non me preocupo. Eso sí, como o vexa no medio a medio da carretera ou da autovía, vaime mal. Oi da autovía. Pero dache igual Hostia, que pero- estea nun lado ou noutro. É-me igual que haya corvos no medio a medio dunha carretera, digo, vai pasar mal aí ou pasou xa algo así. Hai outras supersticións, como por exemplo, isto eu creo que é internacional, o de pasar por debaixo dunha escada, que Sí. sei que che dá mala sorte. Ou romper un espello. Eu fago unha malota Ai. con eso, teño que dicir un pouco, Ei, o de fago má meque. Eu cando hai xente, por exemplo, teño as dúas versións. Unha, eu, se hai alguén que di ai, unha escaleira, que medo me dá, tal, non pasar por debaixo. Quen vai por debaixo da escaleira? Lidia. Para non che demostrar foi que mal, non che foi mal. Non foi nada mal na Nada. vida. E, sin embargo, tamén son das que lle genera superstición ver a xente ter supersticións, a metasuperstición. En plan, que se teño unha amiga, María, douche besitos desde aquí, que ve un gato negro, escupe, eu vou a escupir detrás. Dame cousa, teño fomo. Claro, É que eso ten Fomo de superstición. Ten explicación científica que explicaremos máis adiante, Pois, pero realmente ten a súa Eu explicación. conectando co do espello que O dos diste. gatos, dis. O das supersticións. Bueno, en xeral, vale. todo, habrá unha ciencia detrás, claro. Claro. Sí, humana, seguramente, social, antropolóxica. Pero eu que che quería decir do de espello, por conectalo e acabar co fío, é que eu teño unha anécdota con iso, porque eu hubo unha semana, un mes, máis ou menos, de semana en semana, que cando tiña 10 anos ou así, acumulei rotura de espellos na casa da aldea, ali en Carballiño, en Partovia, e creo que foi Partovia. Esa creo que foi un República verán. Soviética de Ourense. Sí, foi un verán así, un verán caluroso, porque mítico de Ourense, ¿no? Encántame que destaques sempre a temperatura A temperatura- atmosférica sí, dos porque- teus recuerdos. Sí, porque me chegan como sudor, ¿sabes? Me chega como ese plástico, a roupa que se che pega ao corpo. Porque máis adiante terá o seu significado. No, aquí non ten significado, simplemente é unha capa sin máis. A cousa que durante un mes como que rompera 3 ou 4 espellos e a miña bisaboa, ao cuarto espello que rompín, xa non se puido conter. Mirou, creo que pa miña nai ou pa miña aboa e díxolle, este neno vai morrer pobre sen fillos. Yo, Me falte Tu diablo. avisa, boa, vaya. Iba a tope, sí. Si sabes que hai remedio para eso. Vai encaminhada a súa... Colle los cachos do espello e enterralos. Ah, sí? Sí. Pois Pero eu non trucos. procesada. Iso é o contrameijallo. O contrafeitizo, sí. Sí. Pois ninguén me ensinou nada. Quedaron Pois- aí rotos. E que rompín 3 ou 4. Un de man destes pequeniños, sabes, destes de En un tocador, nun tempo de canto estamos dun falando. menos dun mes. Mi mami. Mira. Entonces, miña bisaboa loqueou e xa dixo, mira, un paso, cho dous tamén. Pero foron sin querer, non hai pastilla aí a... No. Pobre sen fillos. Non é que sexas despistado nin torpe, non. No. Pobre e sen sen fillos. fillos. Vas morrer así. Sí, o do baño tamén lle fixeron unha grieta pequena, non sei por qué, porque Merda. tirara o champú, algo así. A ver, foi sin querer. Pero romper a 4 espellos Tamén lle non prendiches lume ao teu salón sin querer. Bueno. Entonces, a ver, todo é moi relativo. No, eso querer. non foi sin querer. Eso estaba facendo cousas... Ilícitas. sí, pero o dos espellos foi sin querer. E vos coñecedes supersticións galegas? É dicir,
decir, que se sean made in Galiza que digan, no, estas son nosas, estas son A do espello de aquí, ¿no? Sí. Eu creo que é un pouco Espello de aquí. internacional. No. Eu creo que vino en Sabrina Cosa de Brujas, pero bueno. Pois Eso foi o doblaxe. Vale. Que adaptaron para que tío entenderas. Sí. Eu penso que sí. A ver, eu sei Que supersticións galegas coñecedes? que como superstición miña abuela, por exemplo, di que cando se como cando se xuntan as galiñas, vai a morrer alguén pronto. Cando se xuntan como... Cando se de repente as ves como acubilladas as unhas aos lados das Todas. outras. Ah, pero sí. sin nada. En agosto. Nada. Eso é raro. Oi, mal augurio. Bueno, Sí. eu coñezo o do repiquiteo das campás, que non podes tomar ninguna decisión ou algo así cando son unha campa de fondo, algo. Eso decían, no, tamén no Eso meu pobo. parece en Partovia. Claro, porque ahora, eso é como bastante rural, porque nas cidades xa non tes ese problema. Non tes que estar pensando en si repiquite unha campa de fondo e non podes tomar unha decisión importante xusto nesa intre, pero nunha aldea entendo que sí que poda pasar algo así, que de repente escoites unha campana e despois tes nese momento pensando. Sí, total. Pois mellor mente O baleira. de jaliña que canta como a jalo, morte no tellado. Conocedes esa? Non. Pois a mí pareceme fatal isto, porque de repente a ver si vai a ser un galo trans. Oh, É que vaya, nadie por Dios. pensou en esa galiña por que de repente se pon a quiricar como un jalo. Ten a súa explicación biolóxica, eh? Morre acaso alguén? Sí. Si ten a súa explicación, todo ten explicación biológica. Pois a podes dar. Ti dis, No. dis que non hai Lino no pelo pico pata. non hai jalo nese jaliñeiro, ou hai un jalo tamén. Home, entendo que ten que haber un jalo. Vale. Se hai un jalo, en teoría non, ese que non O se pode jalo explicar. está no jaliñeiro sempre para poñer as galiñas a... Se non hai un jalo, igual que pasa coas vacas, unha colle o rol. Ai. E Empeza a falar medra un pouco máis a cresta. Hai que decir. Encántame. Por favor, se hai algún veterinario que está escoitando o podcast, que o refute, pero eu creo que... Luís do Río, confírmanos esta. Luís do Río, que é Por abogado. exemplo, porque é a única... É abogado. Pero- Legalmente, esta jaliña Bueno, podría ter dereitos confirmados. Podría cambiarse de sexo para galo, Non- si se sinte como Claro. tal. Non pasa nada, ao final é o interés que teñas. Moita xente estudia unha cousa e acaba noutra. Sí, sí. Ao final é o que interesa. Eu quería tío. comentarvos unha superstición que non sei se máis sitios o fan, pero miña avoa sempre o fixo, e agora pobre como xa vai velliña e non vai moito a leira a sementar, pero cando rematábamos de, que sei, puñer as patacas ou sementar o millo, o que facía, e eu creo que é de máis xente porque o teño visto nas leiras, é facer unha cruz Hombre. na leira. Miña abuela campanada. Ah, pues tamén. Fai empanada, ras. Tamén, ras, correcto. ras. Por exemplo, eu teño uns amigos anarquistas, moi anarquistas, do Mediterráneo, son valencianos. O dis como se ti non o foras, ni queres, No, ni queres saber eu nada son diso. anarquista, pero eles son anarquistas de verdade, viven no anarquismo. De pura cepa. Sí, sí. E claro, como vos valencianos fan unha paella que está pa chupar os dedos. Pero fixeron unha cousa que a mí me chamou a atención, que unha vez facendo unha paella con eles, como é de costume as supersticións, cando fixeron a paella, fixeron a cruz. Eu quedei mirando peles e dixen, pero vos, por que facedes símbolos cristianos, non? Sodes anarquistas, ateos, e pasades destas vainas. E quedaronse como en plan, hostia puta, que isto é o que nos ensinaron sempre, sabes? Os nosos avós, as nosas nais, e ao final É que as replicas. supersticións, en verdad, moitas delas veñen dunha cuestión religiosa, pero ao final acabanse quedando na nosa vida máis cotiá porque todos temos medo, porque algo hai que agarrarse na vida, non? Supoño que é un pouco ese concepto. E un pouco das supersticións é iso, é replicar costumes que moitas veces non reflexionamos sobre que temos supersticións. Eso pasa tamén cando un chaval de 18 anos que non lle enseñaron nada da política internacional nin política do país vai a meter na urna o mismo que meterán os pais, non? É un pouco o mesmo concepto. Pois para min sabes o que son as supersticións? Manías do pasado, toques do pasado que alguén tivo e que quere esconder baixo unha especie de medo colectivo. Estou de acordo. Pois eso Gústame falaremos. bastante. Falaremos máis adiante. Vale, Porque vale. antes vamos a falar de supersticións raras. Se coñecedes algunha superstición Sí, sí, que será sí. rara? Rara. Eu, mira, Decía aquí eu. permitime un pequeno luxo dentro da túa escaleta. Moi ben elaborada, por certo. Está sempre increíble. Vasme mover a escaleta. No, Vas mover os dentro barcos. desta apartado xusto eu quería facer un mini apartado, un esquema, sabes, un guión novo, Vale. que supersticións raras e solución para poder como combatilas. Vale, vale. Te podo facer 3 ou 4 rápido. Encántame. Rapidísimo. Por ademais. exemplo, en Rumanía, se lle pegas a algún animal, din que o teu fillo vai sair barbudo. Solución.
ter fillos primeiro, e logo golpear o animal. Ou non Non mallar... encontro fallos na súa lógica. No. Non malledes animais, pero... Bueno, No, eu non quero facer apoloxía á violencia animal, evidentemente, pero bueno, Vale, é a vale. solución ante esta superstición rumana. Ollo con matar animales que tamén na nosa tradición. O de si que matas un abellón, Que lle pasa? como No, é que che esta? pasa a ti, en tal caso, Que che ¿no? pasa, Claro, sí. que pasa? Que creo que... No, ao As revés. volvoretas. No, o abellón é que se o matas, tes 100 anos de perdón. Oh, que mal. Ui. Que Sí, feo. pero por Genocidio exemplo, de abellones. a miña abuela sempre era como non mate as mariposas, non mate as bacalouras. Tamén. As bacalouras é como... Eu vexo unha bacaloura e poñome nerviosa, porque é como que non lle pase nada. Están en período de extinción, por favor, cuidade. Ollo, cuidado, claro. Sí, Vale. pero é que eso, que os animales na nosa tradición é como que se os matas, normalmente excepto o abellón, polo que se ve. E as arañas, tristemente, tamén Sí, van por tamén. elas. Sí, Pois mira, das arañas en Suecia as protexen. Bueno, as protexen, polo menos Con superstición. con superstición, queren expandir a creencia de que se matas arañas o día seguinte chove, pero é un pouco, sabes, se queres que chova, pois matas arañas, o sea, non ten moito sentido. Que A máis? miña solución é pois ter un lagarto na casa e que es mate por ti. Así xa está, solucionado, non pasa nada. Que máis en Corea do Sur, por exemplo, din que silbar pola noite que atrae espíritus, que atrae malas presenzas. Sí, Pois eso tamén moi galego. Si se queres Ai. silbar pola noite Moi galego. igualmente, sen atraer nada, pois grabas os silbidos nunha grabadora e os reproduces e xa está, non pasa nada, non veñen de ti directamente, co cal zafarías a superstición. No. É que sigo sin atoparlle fallos á súa Sí, lógica. a Claro, verdad claro. que sí, moi E ben. en Turquía teñen a O de que pasas por... No. En Turquía teñen a superstición de que si mascas chicle tamén pola noite, como vedes a oscuridade e todo eso, bueno, eso está en todas as tradicións, sempre é unha das narrativas, pois se mascas chicle pola noite, din que o que estás facendo é masticar a carne dun cadáver. Solución, tragar o chicle directamente. Poderíase considerar igualmente... iba a dicir necrofilia, pero non é necrofilia. Sí. Bueno. Sí. Sí, bueno, vamos a deixar aí. Se che cae a carteira en Brasil, creo que o bolso como que é un augurio de que vas perder moitos cartos. É Pois verdad. solución. É verdad. Solución, sí, a ver, solución. No, pero que a tía vea. Utiliza a banca electrónica. O feito de que caia e ti as recollas, eso é sinónimo de que vas perder moitos cartos no futuro. Co cal, o mellor que podes facer é coller as cousas da carteira e deixar a carteira tirada e marchar. Non sei. Mira, falando xusto de perder cartos, na miña casa sempre se dixo, e ao mellor na vosa tamén, nunca deixedes o bolso no chan, porque o bolso no chan marchan os cartos. Encántame eso, a verdad. E en parte non lle falta tampouco esa lógica, No, porque se ten- ti estás na feira claro. e deixas o bolso no chan, tes unhas probabilidades enormes de que ese bolso desaparece. Totalmente de acordo. O que tío Ten sentido. esquezas tamén, pode ser. Se estás así nunha festa Claro. ou tal. Tedes máis raras? Tes así unha rara? Eu conocía unha que a me pareceme digna de reivindicar porque non me parece justa. Porque se che cae unha tixeira ao chan, sei que tamén é cousa de mala suerte. Entonces, cal é o remedio? Supuestamente collela ca man esquerda. E E a miña pregunta E é, dicir unha frase, si creo. eres zurda? Claro, as persoas esquerdeiras que fan coa dereita. Non, teñen que pensar, Claro. moita matemática aí xa. No. Isto é unha cuestión de que Que hai és que... esquerdeiro, non? Eu tamén. Sí. Somos os dous zurdos. Ti tamén? Sí. Sabes que eu tamén o era. É que a regletazos cambiaron xa xunto. Sí. En serio? Sí. Xa contou, vale, non contache. Un neno nacido Traidor. en 1992 que facían esas cousas aínda, pero sí. Jolines, macho. Pois isto Non sabía que eras esquerdeira. Que... Son esquerdeira. Sí. Pa todo, Vale, apunte. Se a alguén lle interesa este dato, que tome nota. No, pero sí, hai que a ver, claro, recolle as tixeiras ca esquerda, no, ca diestra, supuestamente Claro. Claro, Sí, a sí. ver, pouco de... Eu lin que tamén tiñas que acompañar ao feito de collela, ca man esquerda, que tiñas que acompañarlo cunha frase. Ou algo Sí, así. algo así era, Sí. como que non me veño a demo ou algo así. O É que non me tens que pensar non moitas me meto cousas, a sabes? O sea, Isto o máis probable é que a cagues. E que- Abandonas, No, hai unha moi práctica que é a dos 7 segundos. Non sei se é superstición. Os dos bichos, os dos microbios. No, O da que comida. Se che cae, claro. Sí. Se che cae a comida ao chao. Ah, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Me A lanzamos. min dixeronme que eran 5. A excusa perfecta. Eu teño unha superstición que ten que ver un pouco coa comida, e non concretamente coa comida, pero é co leite. E non sei se escoitástedes, pero polo menos en Santa Comba é unha realidade. Hai que ter cuidado cas serpes. Por? É o leite. Dalle de beber leite a serpes. Porque din que as serpes entran nas casas Sí. e donde hai vacas
póñense de pé e chuchan o leite do teto á vaca, Sí. ou se hai unha muller É como chuchan. embarazada, vaille chuchar as tetas. Bueno, pero isto a mí soname un pouco a cando anda o demo por Ferrol, sabes, cando chuga a Faisola, anda o demo por Miña Ferrol. avoa asegurou ver algunha vez unha culebra chuchando o teto a unha vaca na cuadra. Non sei se era mentira. Eso Vamos, Dios, é podría ser interesante. eso perfectamente un cuadro sobre a mitología griega de antes. Pero é o que din. Unha culebra chupando o teto a unha muller, sería increíble. Podría ser, sí. Sí, é Xa un pouco ves. moi grego. É unha imaxe De repente Zeus poderosa. facendo das súas outra vez, sabes? Un día de cisne, outro día de monedas de ouro, Pero parece, eu se outro vexo ese día de cuadro, víbora. parece un castigo, máis que... Sí, un pouco, a verdade. No, sí, pero din que sí. Despois tamén non tocar os animais que estean mortos, ou, por exemplo, eu creo que é estendido por todo o país, de nunca coller o alento de ningún animal, nin tampouco de persoa que estea afinando, non? Coller o alento. O alento. Como collelo? Como colles o alento? Por exemplo, imagínate, unha persoa está morrendo, Sí. está despedindo, máis a odias a palabra, non? E cando unha persoa morre, bota un último suspiro. Ui, Como- tens que estar moi atenta, non? Para... É que te pilla desprevenida, claro. Pero non o... E ese Vale. último suspiro que unha persoa fai, se o colles, en teoría ti vas detrás, porque claro, colleches o suspiro dunha persoa que estaba morrendo. Ao principio estaba te entendendo como a xente que colle os seus propios peidos para vendelos No. por sabes? No. Que como collelo nun bote o último alento. Respiralo. Respiralo. Ou, por Estar exemplo, presente nese último alento. É respiralo, tipo as ver a persoa que está ali falecendo, nada, sin máis, está lonxe de ti. Pero se ti estás preto desa persoa ou dun animal, por exemplo, miña avoa dalle mal cando colle o can ou o gato e o puño cerca da cara, dalle mal porque di, que estás facendo collendo o alento aos animais, que eso é malísimo, é o peor que che pode pasar. Asú. E ao final ten un pouco de sentido todas estas supersticións, porque ten a súa explicación un pouco Científica. Un pouco científica, Seguro. sí que o ten. Bueno. Sí, non. A min gustame pensar que non, que é cousa máxica. Sí, no, a verdad, eu sinceramente. penso que é un problema, é un trauma non resolto de alguén que decidiu, sabes, evocar aí a súa frustración e dicir, pois Como mira, de que pisar merda dá suerte. Cariño, foi alguén que pisou merda e por non quedar mal dixo eso e así quedou, porque nos veu ben a todos pensar que se pisas merda dá boa sorte. Non sei se tedes algún mito ou conto así de supersticións. Eu teño un de cando era peque. Pero non é superstición como tal, foi un conto que me contou miña abuela e que eu creín moi profundamente e parece a cousa máis linda do mundo pensado agora con retrospectiva. E non existe. Non existe. Miña abuela era e é sei, moi boa contadora de contos. E cando íbamos dormir á súa casa, sempre a abuela, contanos un conto, ela inventaba esas de Dios. Entonces un día, ela díxome, ti sabes por que te levantas co pelo mollado polas mañás? Non eu, porque sudo. Dicime, no, ti non sudas. Miña abuela é cristiana, cree en Dios. Ti non sudas, veñen os anxiños pola noite a rejarche o pelo para que che creza. E eu sempre estuve moito tempo pensando que tiñame sentido, igual que as plantas hai que rejalas porque non iban a rejar o meu pelo. Non, o sea, como iba a crecer o meu pelo se non o rejaban? Entón estuve moito tempo pensando que realmente eran Anxos. os anxos os que me rejaban o pelo e eu levantábame sudadilla porque me rejaron o pelo ese día. Que e me forte, crecía. que Sí, sí, chulo. total. É un conto superstición bonito. Porque tamén os hai bonitos, non é só cousas feas, é No. morte, destrucción. Total. Claro, E agora é cando Miguel nos contou un de morte e destrucción. No, eu Es el momento. o que che vai dicir é como aportar o conto das miñas propias supersticións en tal caso, que son as miñas propias manías ou cousas, sabes? Que buena esa. Claro, non sei. Cal é a túa superstición? Superstición ou trastorno obsesivo compulsivo. Claro, eso é o peligroso, que Ollo unha... con isto, que se non estás diagnosticado, a xente co tempo de sentarse moi mal. Sí, é que para min sempre exemplo, sempre dime dous exemplos. esconder cousas. Pois mira, hai algunhas que por sorte neste proceso de madurez deixeinas atrás e alégrome, pero Queimar alfombras. a piromanía é unha das cousas que abandonei. Chupete. O chupete tamén o abandonei. No, pero bueno, hai certas cousas que sí que siguen, pero unha das que abandonei e das que, bueno, para min tiña explicación dentro do meu ecosistema, era que eu non podía de pequeno, bueno, de pequeno non tan pequeno, tamén de adolescente, non podía dormir unha noite sen cambiar a almohada, a roupa que estaba, sabes, a sábana da almohada. A funda da A funda da almohada, correcto. Tiña que cambiarla todas as noites. E se por alguna razón Sabes non se, caro, non se podía cambiar ou non se podía lavar, poñía unha camiseta para poder recostarme sobre ela. Que Porque non podía pasada! tocar Moi guai. non podía como que non se tiña unha paranoia de que deixaba bacterias ou
Flipo. Dentro dela, sabes? Entonces, eu conseguín de ter eso para que non chegase ao trastorno chungo e polo menos que non chegase a adultez. Claro, que con estas cosas hai que ter bastante. Claro, claro. Pero bueno, combatino solo, sin ningún tipo de axuda. Non sei se é o correcto, pero bueno. E ti tes algunha, Carlos? Eu realmente tocs teño moitísimos, pero que pode ser, claramente claro. non é superstición. Pero eu non dormía, o sea, pero eu era como unha especie de ritual para dormir. Claro, Si non podía claro. dormir. Para min era super, sabes? Impedíame Sí. o sono de alguna forma. Non Porque podía dormir. pensabas que ibas a enfermar ou Claro, algo non así. podía dormir 2 veces ca mesma roupa, non da cama inteira, sino solo da almohada, donde reposaba a cabeza, sabes? Moitas veces pensamos, ou polo menos eu penso, que moitas supersticións son trastornos de persoas que se foron herdando. Pero que eso é o que dixo ao principio, claro. ¡Ah! Eu fui o que dixen eso, ao principio. Hombre, Eu que aquí apuntado. aquí apuntado, joder, que eu Traía veño o meu preparado. traballo feito da casa. Lime un libro de psicología antes de vir aquí. Eu non é unha superstición, senón máis que un conto, unha lenda que se sabe, ou polo menos a mí me contaron de un ser que ao millor existe, non sabemos. Vos xa sabedes que é das cousas que máis medo lle teño, que é a Santa Compaña. Ah, xa. Xa ves. é un tema recurrente neste Sí, a podcast. Santa Compaña é para min. Pero é certo que hai un conto en Lugo que ademais está moi preto do Museo da Santa Compaña, por chamarlle perfecto. así, que dice, non sei se o contei algunha vez xa no programa, pero Pode ser. Eu suelto. Dice que un home de Lugo que iba á feira marchou pola mañá nun carro de vacas á feira. Sí. O tipo, non sei en que vila era, marchou da súa aldea á feira. E pasou unha noite e o home non volviu á súa casa. E claro, a xente preocupouse un pouco porque o normal era ir e vir no mesmo día. Era alguén querido. Pasou o tempo e non viña, así que foron a buscar a vila, non? Facendo o mesmo recorrido. E o que se toparon no camiño, no medio do monte, estamos falando dunha Galiza rural onde non había asfalto, é dicir, eran outros tempos. Fai 30 anos. No, sí, Fai pouco, sí. Hai sitios onde non chegou a Ainda televisión. non. O que se toparon é monte arriba, como se alguén agarrara o carro das vacas cunha man, tirara polo carro e polas vacas, monte arriba, e desfacendo todo cara arriba. E o que atoparon foi as dúas vacas mortas, o carro destrozado arriba do monte e o home non apareciu nunca. Basta, que eu estas cousas creo máis, Carlos. E posiblemente é o que din é que foi a Santa Compaña. Me cago en diola. Por eso hai que creer na Santa Compaña. E por eso hai que ir a San Andrés de Teixido antes de morrer, porque quen non vai de morto, vai de vivo. Vai, no. Quen non vai de vivo, vai Vai de morto. tres de morto. A San Andrés de Teixido, quen non vai de morto, vai de vivo. Non. Ten que ser ao A revés. San, É do revés. a Santo Andrés Claro, de Teixido, que non vai 3 veces de morto, que non foi unha de vivo. Mira, que ben falaches, de verdade, Pero todo ten explicación. E aquí somos mequemeques, gustanos as paranoias, pero realmente máis nos gusta é destrozar a ilusión da xente. Obviamente. E as supersticións tamén, porque hai supersticións que son moi bonitas, pero que hai que destrozar igualmente. E a explicación a estas supersticións, busqueina, chamase apofenia. Que apofenia. Apofenia é concretamente darlle unha certa forma, un certo coñecemento a algo que non do cal descoñecemos. Por exemplo, poñemos un exemplo moi fácil de entender. Ides de noite polo monte, ou por unha estrada onde non hai moita luz, e de repente ves un árbore con forma de persoa. A túa cabeza automáticamente pensa que é unha persoa, porque ten forma. As polas que parecen brazos, que se moven ao mellor polo vento, e a túa cabeza o que intenta é buscar información e fiar datos. Sí, É eso dicir, como a xente que ve mapas na natureza, que está sempre buscando, Sí. que ten tamén un rollo así como cartón, non sei que se chama. ou a xente que ve as nubes e di, Sí, mira, ten sí, forma bueno, de... sí. Por qué? Porque o teu cerebro que está intentando pois buscarlle o seu xeito. Claro. É o máis normal do mundo. Señales, pistas. E realmente así é como funcionan as supersticións, pero non só con figuras, con absolutamente todo. E a xente dirá, pero bueno, imagínate, o de tocar 3 veces, ou de tocar madeira, ou de tocar nos Que vale bordes... se te toca la cabeza? Claro, estas cousas, por qué? Porque son creíbles ou non? Porque a xente, unha das razóns é, se leva facendo así moito tempo, é que algo de verdad pode que teña. En plan, si seguimos vivos e non nos extinguimos, Eso é porque posible que estea ninguén- funcionando. ninguén se atreve a E cuestionarlo. imitación, sí, podes te cuestionar. Sí.
Pois entonces... Pero pensase que o mellor vai pasar algo Eso é mal. por non sair do río social, sabes? Seguir o cauce da xente, ter un pouco, sabes? Crees, non o cuestionas. No, é que é unha cousa evolutiva, ademais, que vale. o custo de errar. Ti, por exemplo, se ves que Lidia fixo unha cousa e lle saiu mal, ti vas a decir, eu non sou un parvo e non vou a facer o mesmo, porque senón vou a errar tamén, vai meter unha consecuencia. Moi darwiniano todo. Sí, así que o que fai a xente é, se Lidia tocou na madeira, perdón por dar golpes na mesa, Pero que se veña sintan, moi ben este efecto sonoro. Epa. se toca na madeira e de repente lle pasan cousas boas, é que debe ser algo bo. Obvio, claro. Así que Non pode vamos ser, a facer non todos pode ser igual. casualidade. Pode ser casualidades, sí. Eu conto vos unha bastante boa que utilizo eu, pero pa min, como o da sábana de Miguel, pero menos Pero raro. logo hai xente que ten os seus rituais de previos de dormir e todo eso. Dices eso, ou como No, o no, xogador no. que entra no campo e se presina e fai e toca e come un pouco de erva. Eso. Porque Eu pensei antes, iso eu mesmo. antes de actuar tamén teño os meus rituales. Ah, vale. E Claro, iso? claro. E quedo tranquila. E se non o faz, o sea, Se non o fago, entrame un pouco de ansiedade cando me dou conta de que non o fixen, pero non Claro. pasa nada, Ah, a función tira pa diante igual. Ao que vou é que eu moitas veces planteome situacións para que me veña a boa suerte ou para ir asimilando situacións. Véase, por exemplo, teño un casting, non? Fixen o casting. Fixeno moi ben o casting, sempre fago os castings de estupendamente. A culpa é dos demais, Efectivamente. Non me quería la productora. Entonces, eu digo, vou andando pola calle e digo, si pasa en menos de 5 minutos unha persona con un jersey amarillo e verde, vai me salir o casting. E casi sempre acerto. E poños complicadas, en plan... Claro, sí, pero non- Si miña nai en Claro, non fas prórrogas, non dis 5 minutos, bueno, No, vamos deixar un minuto máis. Vamos E deixar un tampouco minuto fago cousas en plan, se aparece unha persona vestida de negro, no, obviamente, No, hai persoas sí. que se visten moito de negro. Rollo, se miña nai di a palabra hipotenusa durante toda a tarde, pasa esta cousa, sabes? Ou fago a inversa, en plan, si estou pensando esta cousa mala que me vai a pasar, non me vai pasar porque a vida suele traer sorpresas e isto xa tuvo un razonamiento Vale, pero ti previo. non interves en ningún momento, se non te podes hablar de matemáticas que a tua nai para forzar que No, diga hipotenusa. no, Vale, no, vale. no. Porque podría ser trampa. No, Vale. ou por exemplo, penso en algo chungo. Imaginaste que ahora tropezo e me rompo a perna e de repente digo, Lidia, para. Como estás pensando que te vas a romper a perna, non te vas a romper a perna, porque sería moi pouco inesperado por parte do destino. Vale, nunca vou gañar un Óscar. O sea, a dramaturgia, esa dramaturgia da vida non funciona. No, ten que ser con cousas Claro. realistas, senón non Isto funciona. falámoslo algunha vez así en privado No. de imaginarte o que queres. Sí. E que eso ao final acaba chegando. Eso. O de manifestar. Eu creo moito en as manifestacións. Creo moito en que hai que manifestar na vida. Por altri, polo galego... Sobre todo, esa manifestación e logo a individual. En plan, proyéctate. Como queres estar nun futuro, sabes? Como queres verte? Eso. Ou con que personas che gustaría estar, ou con que, sabes? Pero en plan bien, non un rollo gilipollas. Eso lévanos ao sesgo de confirmación, para explicarlo científicamente, amigo. Que ben Joder, fala este chaval. ponte aí a etiqueta, tío. Sesgo de confirmación. Porque isto pasa tamén no horóscopo. Ah, o que acabas de decir ti. xa. Cando lemos o horóscopo... Horóscopos. Horóscopo. Era Xavi. disléxicos tamén Necesitábamos persianas. chamar Sagitario. a Xubi. Aquí era unha boa intervención Sí, para Xubi, Xubi porque é un Xubi é o que leo o horóscopo sí, todos os días. Encántame. Pois o horóscopo, cando nos lemos esa frase que nos di, non, como nos vai ir a semana, intentamos buscarlle o sentido Totalmente. si é verdade ou non. Ainda que realmente non teña nada que ver, pero buscamos ese sesgo de confirmación para ver se realmente nos está afectando. Bueno, son das que fixo a carta astral, o sea que eu creome un poquito estas cousas. En que eres ascendente? A Acuario. Caramba. Son Leo ascendente a Acuario. Moi boa combinación, by the way, porque es fuego Fuego e agua! con agua e ta. Lume. Sí. Unhas termas aí que meten fumé. Pois sí, eu creo que hai que poñer eso, luz sobre a escuridade e darlle, pois iso, aos mequemeques ciencia e un pouco de misterio. Claro, é Sí, que eu creo que hai cousas que sí, sí. están no noso día a día, energías, que non vemos ou non percibimos tan facilmente porque non lle poñemos o foco, pero eu creo que existen, están aí.
E a Santa Compaña tamén. Tede cuidado que a Santa Compaña. Pois o tempo pasou voando outra vez, mequemeques. Isto é brutal. Vaya por Dios. Eu tiña Eso máis é, contos, pero non pasa nada. Non pasa nada, en serio. Contos. Non pasa nada. Pois nada, podémoslos contar noutro programa que teña que ver, porque xa hai algo pensado para fiar con este. Sempre hubo unha iniciativa, te acordas? A iniciativa esa que igual algún día... nunca creí. O das empanadas. No, o que decías ti que iba a levamos haber... desde a primeira tempada intentando non solo facer das empanadas, sino como unha especie de sección na que eu podía contar as cousas que quedaran sen contar. Claro, darlle aí como uns minutitos. Falar dos papas, falar dos papas estes, sí, non me acordo, Sí, porque quedaron cousas sen contar ese día. Verdade, E así sucesivamente. Entonces como establecer como unha especie de contenido extra dos mequemeque no que eu acabara de soltar as paridas. Unha paréntesis. Mira, Sí. Pues Un entreliñas, sabes? Un día podes traer toda esa información que nunca dixeches, sentaste aí e E chamaremoslle o programa de redención de Miguel. Sí, pero el só falando. Sí, e lendo Eu así, vexo. rollo audiolibro. Sí, Sí. vexo. Vale. E Carlos Maseu facendo Pero eso grabades a parte. E poñémoslle un pouco de música clásica de fondo. Eso graba... Ai, de fondo, sí, a que trouxen ese día, que funcionaba moi ben, estaba libre de dereitos. Sí, é Tan, verdade, tan, verdade, tan, verdade. Que non petou o YouTube Pois nada, Pues nada, agradecer aos mequemeques, a Miguel, a Lidia, a Martín, sobre todo a todas e a todos vos por estar outro programiña máis aquí con nós falando de misterio, cousas así. Misterio. Turbias. Ese non foi o último anterior temporada. Sí, así rematou a última temporada. pues. Cousas turbias, cousas malas. Cousas chungas. Mejor dixaxos turbias e funcionou a versión. Sí, tamén funciona. Pois espero que a xente lle gustara. Aviso que haberá outro programa para falar de cousas semellantes, máis concretamente dos meigallos. Guau. Que eso ten máis chicha, os meigallos. Pero eso xa se falou. No, dos meigallos en concretamente, no, dos amarres e esas cousas. Sí. Eso, dos pero amarres. dos meigallos. Vale, no. perdón. E aí eu creo que como galegos e como galegas hai algo que nos une, esas enerxías, esa espiritualidade. Eu só digo que eu fun con 2 anos a unha curandeira, Curandeira igual Aí que vos lo deixo. unha meija. Falarémolo no Bueno, vídeo. que quede como... Mais traeremos unha. No. Que quede como nos clip. comprometemos. Está Martín ahora sufrindo porque non sabe cando me vou a despedir. Está aí sí. como Ai, se lle dou, se non lle dou. que non lle Doulle a dou. música final, non lle dou. Deixamos eso como, sabes, clickbait aí. Pues nada, moitas grazas e vémonos a semana que ven. Se tedes hipua que estades medrando.